difiere del de los chimpancés y otros antropoides en que mantiene una información acústica relevante entre los 2 y los 4 kHz, un área que contiene información acústica relevante en el lenguaje oral. Fósiles humanos hallados en la cima de los huesos muestran que la capacidad auditiva de los hombres primitivos podría ser sensible a estas frecuencias intermedias.
máis sutil que o tremor da erva baixo vento nas tradeiras de Naemón, é o meu amor. Máis alto que as estrelas reflectidas na auga das lagoas de Naemón, é o meu amor. Mentres este planeta ía xirando, esas formas que partiron dun comezo tan sinxelo, produciron por evolución infinidade de formas máis e máis fermosas e maravillosas, que aínda seguen.